Ventura Aparicio Casado. Para a Festa dos Libros de Pontevedra, Ganas de Librería, vou recomendar dous libros que me parece que teñen bastante interese. O primeiro é este, que é da autoría de Xavier Castro, se titula Servir ao pan do demo, Historia e vida cotiá en Galicia nos séculos XIX e XX. Xavier Castro é un catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago de Compostela, é un dos poucos especialistas que hai en Historia da Alimentación, máis concretamente na Historia da Gastronomía e do viño. O libro é moi interesante porque é unha visión da vida da xente en Galicia nos últimos 150 anos. Unha vida que, como é natural, era moi diferente a que levamos nós. O libro toca todos os aspectos do discorrer da xente. Empeza coa alimentación con moitas carencias, a xente pasaba bastante fame. Despois se trata da indumentaria, do vestido, que a veces, máis que vestido, eran farrapos, porque había que aproveitar a roupa de uns a outros, pasaba de máis maiores aos menores. Despois se fala do frío, da xente, da vida da xente, unha vida moi dura, con moitos piollos, moito frío e moita fame. E a continuación se fai un repaso de todas as etapas da vida, da infancia, do noivado, do matrimonio e da vellez. Xa digo, un libro que paga a pena lelo porque se lee sin darse de conta, se pasa o tempo rapidamente, queda un gusto placenteiro. O segundo libro do que os quero falar é este conto titulado Tran e a Ilús na Terra dos Mortos, da miña autoría, editado dunha maneira moi bonita por a pintora Pilar Castro Camaño. Está editado por Aborigine Edicións de Pontevedra. É un libro maravilloso, de ficción, que narra unha historia moi curiosa. O encontro de uns personaxes que están en unha situación e veñen duns mundos moi diferentes. Son dous alienígenas que unha nave especial veñen dun planeta moi lonxano, a Terra, unha viaxe de exploración, e que por un erro da máquina do tempo que levan a bordo da nave, veñen a parar a un poblado megalítico de Galicia de hai 4.000 anos. Entón, os personaxes se coñecen e pouco a pouco vai xurdindo entre eles unha relación de amistade moi bonita. O libro é un canto á esperanza, á soledade, con unha mensaxe de que cuidemos o planeta, ten momentos de comicidade, hai un chamán que tamén proporciona sorrisos aos nenos. Penso que é un libro que se lee gratamente e que sin darse prácticamente conta.